Outros non poden ser fiables nin porque non teñen experiencia, nin porque non teñen proxecto. Non lles importa o mar, salvo para armar barullo. Hai unha importante diferenza. Nos queremos facer unha política pesqueira. Eu dixo a conselleira, unha cousa é a política pesqueira e outra cousa é facer política coa pesca. Normalmente son contradictorias. E nos queremos ter datos e datas. E queremos falar de contos e non de contas. E para facer política pesqueira hai que ter o aval dos argumentos. E por eso a nosa aposta é polo mar, amigos. E cando temos que elexir entre, insisto, entre as representacións políticas, para non somar, eso por descontado. Si podemos conseguir outra cousa, por suposto que a loitamos. Pero o mar nunca o vamos a delegar. E non o vamos a delegar, insisto, porque o mar é, ademais de economía e ademais de emprego, é cultura. E o mar é patrimonio. E o mar é etnografía. E o mar é a nosa vida.